No seu alegato final, o chicle pediu novamente perdón pola morte de Diana Kerr. O acusado limitou a súa alegación a unha desculpa e a súa abogada abriu unha causa xeral contra o rigor da investigación e o papel dos medios. José Enrique Abuingei fixo uso este martes do seu dereito a última palabra no suizo pola detención ilegal a agresión sexual e asasinato de Diana Kerr e aproveitou no para pedir novamente perdón polos seus actos. Esta é a terceira vez que se desculpa polo crime. Nesta ocasión o único acusado non concretou nada máis. Tan só pronunciou as palabras non teño máis nada que engadir ao que dixo a miña abogada e pedir novamente perdón. A súa abogada Fernanda Álvarez Pérez recoñeceuse frustrada polas dez sesións de suizo contra o seu cliente nas que denunciou que non houbo proceso acusatorio, senón proceso inquisitorio sinalou que non se respectou a presunción de inocencia, senón que xa se considerou acusado culpable dos delitos de detención ilegal, agresión sexual e asasinato de Diana Kerr. A defensa recoñeceu que o chicle matou a Diana Kerr e que é autor dun homicidio por imprudencia ou un homicidio doloso, pero sinalou que por estes delitos debería ser condenado a dous anos e medio ou de cinco a sete anos. Fernanda Álvarez Pérez denunciou que primou o verosímil sobre o veredicto e pediu ao xurado que deba decidir sobre a súa culpabilidade que utilicen a razón e non o corazón, que non se deixen levar polas vísceras, senón polas probas, pois o seu acusado xoga xa cadea perpetua. A abogada de José Enrique Abuinjei indicou que en absoluto é insensible a dor da familia, e recoñeceu que o seu cliente é culpable, responsable de matar a Diana Kerr e arroxar o seu corpo a un pozo, algo que é horrible e que causa unha dor infinita na familia, pero lembrou o xurado que estamos nun estado de dereito, non na idade media, e por tanto este proceso xudicial non se trata de lapidar a un sospeitoso. Tamén cuestionou a cobertura mediática das máis de dúas semanas de xuizo, nas que mesmo se privou de nome ao seu defendido. Para a abogada, todos os elementos da investigación estiveron contaminados, tanto a autopsia como a revisión da mesma, ademais do levantamento do cadáver, os estudos de localización dos móviles ou o estudo da luminosidade na zona do paseo marítimo. Tamén nombrou a brida e as declaracións en sala dos investigadores e negou que a Buin tivese un modo operandi. Tras as conclusións da defensa e a breve intervención de Abuín, o presidente do tribunal está a acordar coas partes o xeto do veredicto que deberá responder o tribunal de maneira argumentada tras a súa deliberación que comezará este mesmo martes.